Ola a todos e a todas, imos repasar rapidamente as preguntas que quizáis poden ter maior controversia e que aparecen no modelo de exame. A primeira pregunta trátase de que tedes que corrixir erros. Que erros hai? Pois, a ver, hai uns días, cando andei polo parque, vin unha bella amiga da infancia. Cando batín con ela, moito me alegrei. E díxenlle, hola, Adelaida, como estás? Non pensaba verte por aquí. Ves tomar algo comigo? Aquí este ves, como é do verbo vir, debe levar acento gráfico. E conversamos, porque hai moito que non te vexo. Ola, Paula, canto tempo sen vernos. Si, claro, imos. Aquí temos que corrixir este vamos, porque debemos dicir imos, salvo que sexa unha orde. Se é unha orde, debemos usar a forma vamos. Non soubeches o que me pasou. Dinme, nada de dinme. Din, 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 fan as campás. Pero aquí o verbo correcto en galego é dei. Deime un golpe moi grande co coche e agora ando algo coxa. Por iso non podo camiñar moi rápido. Antes era unha gran corredora. Agora, porén, non podería nin dar unha volta á pista na que adestraba. Segundo texto. Non cabo, non, cavar é facer ocos, facer buratos na terra. Entón aquí é non caibo nese oco tan pequeno por onde quixeches meterme outro día. Ademais, xa sabes que eu non vallo, non se di valgo, dise vallo. E en presente subxuntivo dise valla en todo o tempo. Eu valla, ti vallas, el valla, vallamos, vallades, valla, que parece que estou aquí pondo que en castelán se chama valla. Pois non, é o presente subxuntivo do verbo valer. E no caso do presente de indicativo, que é o que temos aquí, só temos ele dobre na primeira persoa, eu vallo, pero despois o resto é normal. Ti vales, el vale, nos valemos, vos valedes, eles valen. Para entrar en sitios moi escuros. Vades, nada de vades. Ides, acabar comigo porque canto máis vos digo, e o caso este é non leva acento porque é a conxunción copulativa, e o caso é, este sí que leva o segundo porque é o verbo ser, que sempre me dicides que a ruta vai ser doada, pero logo complicadísima. Xa dixo Pedro que a próxima vez non ven cuns tolos coma nós. E este ven, como é do verbo vir, debe levar acento. Cando non leva acento é se é do verbo ver. Non. Imos agora ao seguinte exercicio. Indica as particularidades das formas suliñadas. Ben, a primeira forma que temos suliñada, esperade que lle vou sacar aquí isto, a ver como lle podo sacar. Bueno, ves igual. A primeira forma que teño suliñada é consome. Que particularidade ten? Pois que é un verbo da terceira conxugación que pasa de u a o en que persoas? Pois na 2 por 3 igual a 6 e no presente de indicativo. Eu consumo, pero ti consomes, el consome, cun os superaberto, nós consumimos, vós consumides e eles consomen, vale? Ben, entón en que tempos? Recordade, presente de indicativo e na 2 por 3 igual a 6. A este grupiño pertencen outros como ruxir, lucir, consumir, dormir, etcétera. Por aquí temos algunha máis suliñada, propuxese. Que temos que comentar? Pois que esta forma que está suliñada é un verbo irregular. Que quere decir que é un verbo irregular? Que presenta distintas raíces. E iso sabémolo comparando algo tan sinxelo como o infinitivo, o presente e o pretérito. Vale? Ven sobre o verbo poñer ou por. Entón, imos coller o verbo poñer. Se lle sacamos a herir, neste caso er, xa obtemos a raíz. Pero vemos que esa raíz, bueno, si, mantense no presente, eu poño, pero cambia xa no pretérito. Eu puxen, que é o que temos aquí, esta raíz do pretérito. Bueno, porque lembrade que este verbo aquí é un verbo que se fai por un proceso de derivación, non? Engadindo este pro, pero a forma, a base, é o verbo poñer, que tamén podemos decir por en galego. Entón, que irregularidade ten? Pois iso, que é irregular, ten máis dunha raíz. Despois, ten alternancia. Lembrade que os verbos irregulares, ademais de ser irregulares, poden ter alternancia. Que quere decir que teñen alternancia? Que van abrindo a súa vogal radical en distintos tempos e en distintas persoas. En que tempos abren?
Lembrade que habría no presente indicativo, que ese é un tempo común a todas estas rarezas que ten a vogal radical en galego, pero tamén poden abrir no pretérito, no antepretérito ou no pretérito de subxuntivo. Entón, collemos, por exemplo, o presente. Eu poño, pechada, ti pos, pechado ou aberta, ti pos ou ti pos, aberta, el pon ou el pon, aberta, nos pomos, pechada, vos podes, e eles puñen ou poñen, aberta, poñen. Entón xa vemos que automáticamente no presente ten alternancia. Ten alternancia e na 2 por 3 igual a 6, é dicir que ademais de ser irregular, pois ten cambio na vogal radical. Despois, aquí esquecime de suliñar agredía. Que lle pasa a agredía? Pois a agredía tamén é moi especial, porque pertence a un grupo de verbos da terceira conxugación que van cambiando o i por e pechado, nunca é aberto, aparecendo este e pechado na P4 e na P5, ao revés do mundo. E aí entran verbos como adherir, reflectir, espir, vestir, etc. Fixadevos en agredir, porque é distinto do castelán a hora de conxugalo, e aquí é moi fácil meter a pata. Non se di eu agredo, senón que é eu agrido, ti agrides, el agride, pero agredimos, agredides, e eles agriden, é dicir, que pasamos de i a e pechado na P4 e na P5, como acabamos de ver. E no presente de indicativo, que é ese tempo no que pasan todas estas rarezas a maioría das veces. Despois, que é o que nos pregunta o seguinte exercicio? Pois pídenos que fagamos a segmentación morfolóxica das formas indicadas a continuación, dicindo tempo, modo e persoa. Alegrou. Que pasa con alegrou? Bueno, pois alegrar é un pretérito. É un pretérito de indicativo, terceira persoa. A raíz sería alegre, ata o R, porque unha vez que pos no infinitivo sacarlle ar e xa tes a raíz. Este o, que lembrade que o presente pretérito nunca teñe morfema de modo tempo, dicíamos. Ese o sería unha vogal temática, tendo en conta que a primeira conxugación colle todas as vogais temáticas fortes, a, e, o. Moi egoísta ela, sí. E despois quédanos este u, que é morfema de número persoa. Por certo, aproveitamos para decir que alegrou é un verbo da primeira conxugación. Será destes que teñen alternancia na vogal radical? Veña, conxugamos no presente. Eu alegro ou eu alegro? Alegro ou alegro? Aberta. No momento en que tes aberta a primeira persoa do presente indicativo, xa vas saber que destes tempos da primeira conxugación que che abre en todas as persoas dese tempo, que son a 1 por 2 por 3 igual a 6, igual que abren no imperativo e no presente subxuntivo, vale? Despois temos un pertencera, remátanos en ra, polo tanto sabemos que é un antepretérito, ra, Bahía, ría, antepretérito. A raíz é moi fácil, pertence, unha vez que lle sacamos o er, marca de infinitivo, xa nos queda a raíz. E agora quedanos este e, que sería vogal temática, e este era, que sería un morfema de modo tempo, que nos indica precisamente que estamos ante un antepretérito de terceira persoa e de indicativo. Gozaba, moi fácil, que é? Pois é un copretérito, vale? Un verbo da primeira conxugación, unha P6. O infinitivo, moi fácil, pómolo en infinitivo, sacamos de ar e aí obtemos a raíz. Despois quedame este a, que é a vogal temática, este va, que é o morfema de modo tempo do copretérito, lembrade que podía aparecer como morfema de modo tempo tamén o a, nesa terminación ía, onde o i é vogal temática. Pero neste caso, a marca, o morfema de modo tempo é va. E despois, que vai ser este n final? Pois xa xo está dicindo o propio n. Este n é un morfema de número persoa. Como é da primeira conxugación, podería ser deses verbos que teñen alternancia. Entón, que fago? Pois veña, imos conxugalo. Eu gozo ou eu gozo? Non, é eu gozo, non é eu gozo. Entón é pechada. Por tanto, este non é dos que teñen alternancia. Verbo seguir. Que dicimos aquí? Bueno, pois que temos un copretérito, vedes? Ese ía que nos está indicando, coidado que é un copretérito. A raíz vai ata o u, vale? Porque
posto un infinitivo sácolle ir e xa obteño a raíz. E neste IA, lembrade que este I sempre é vogal temática. O A é morfema de modo tempo, que sempre ten o copretérito, e o N de que vai ser, outra vez, de número persoa. E é unha P6, vale? A parte diso, lembrade que o verbo seguir ten tamén alternancia, é dicir, é dese grupiño de verbos da terceira conxugación que mudan o I por un E aberto, aparecendo o I na primeira persoa e o E aberto na 2 por 3 igual a 6. E isto pasa no presente de indicativo, é dicir, eu sigo, ti segues aberta, el segue aberta, seguimos pechada, seguides pechada, pero seguen superaberta. Quedase, pómolo en infinitivo, sacámoslle ar e obtemos a raíz. Despois temos aquí un se, vedes? Que o se, pois é un morfema de modo tempo característico do pretérito de subxuntivo. Por lo tanto, estamos, como acabo de dicir, no pretérito subxuntivo na terceira persoa. E este A que che queda entre a raíz e o morfema de modo tempo non pode ser outra cousa que vogal temática, que sempre se sitúa fora da raíz, pero despois dela, e antes do morfema de modo tempo. Vale? Sendo aquí o que temos é unha forma non persoal, é un xerundio. Como conxugamos, como analizamos este xerundio? A ver, para saber a raíz sempre imos ao infinitivo. Ser, sacolle a terminación er e obteño a raíz que é só o es. Estas cousas pasan nos verbos irregulares, que che pode quedar como única raíz unha letra. Ben, despois que o que temos? Tendo en conta que este é un xerundio, xa sabemos que os infinitivos xerundios e participios sempre nos levan un morfema aspectual. No caso dos xerundios sempre é NDO. Esa é a marca de xerundio. Como non hai un tempo con 6 persoas, non lle chamamos morfema de modo tempo, senón morfema aspectual. E esta vogal que che vai entre a raíz e entre o morfema aspectual, que pode ser, pois, nunca vogal radical, que esa vai na raíz, senón vogal temática. Lembrade ademais que o verbo ser, é o infinitivo desta forma verbal, é un verbo irregular, que xa vimos que ten alternancia, vale? E que ten distintas eu son, no presente, a raíz é só, e no caso do pretérito fun, a raíz é fu. É dicir, que vemos aí xa distintas raíces, algo moi característico dos verbos irregulares que por ese motivo se denominan así.